Esta noite contamos coa presenza de Manuel Cosol Paulo Gomane. A Aula Castelao decidiu invitar a Cosol por varias razóns. En primeiro lugar, polo interese que temos en escoitar a voz de outras culturas. Culturas ás cales habitualmente non podemos acceder a través dos más media e, por tanto, considerablemente silenciadas aquí. No esquema que facíamos cando artellábamos a estrutura desta semana, tivemos en conta esta cuestión, é dicir, a apertura de aprendizaxe a través de outras experiencias culturais no ámbito do xénero. Por outra banda, na universidade onde Cosol traballa como profesor de filosofía, antropoloxía cultural, etc., aconteceu recentemente un feito moi interesante. A universidade a cal me estou a referir, como podedes ver no dossier, é a Universidade Pedagóxica do Polo da cidade de Maxixe, que está ubicada na provincia de Inhambane, en Mozambique. Alí abriuse, hai aproximadamente un ano, un departamento de xénero no cal el participa e traballa. Desde ese departamento, ademais de outras moitas actividades, tense feito investigación antropolóxica sobre xénero e educación. Por tanto, Cosol representa e forma parte dunha iniciativa que parece absolutamente oportuna e de grande interese para a temática desta Semana de Filosofía. Ademais, Cosol pertence á xeración da posindependencia, é dicir, a unha xeración nova en Mozambique, cunhas condicións socioculturais e económicas concretas, en que as relacións entre homes e mulleres non son as mesmas que eran hai uns anos no seu país. Ele, por iso, unha experiencia viva destas mudanzas e, sen dúbida, ten moito que contribuir a este respecto. Damos paso, entón, á conferencia, non sen antes agradecer a túa presenza aquí. É un placer terte connosco, Cosol.